Bos días a todos e todas. Hoxe un ano máis estamos aquí na compañía de Juan Ruibal para presentar o oitavo Festival Folk de Lume da Lareira, que ano tras ano organiza traballa para que sea un día de festa na estrada. Este ano unha pequena modificación, xa que o teatro está rematándose as obras da renovación das butacas do patio de butacas do medio rito do teatro principal, tense que desplazar hacia o Palacio de Exposicións e Congresos da Estrada. Vai a ser un cambio puntual por as circunstancias deste ano e despois retomarase como sempre, non? A súa ubicación tradicional. Este ano, o 15 de novembro ás 7 da tarde, no Palacio de Exposicións e Congresos da Fundación do Moble, será o Festival Folk Lume da Lareira. Estará presentado por Julio González, como todos os anos, este ano vai un pouco máis de capacidade, quizá, pode ser que haya un pouco máis de capacidade, entonces pode haber máis tan xente, demandada, non? Tan demandada. Estamos, as entradas poránse a venta de forma anticipada ao precio de 5 euros e, por suposto, voulle deixar ao organizador e ao artífice de todo este festival que nos presente un pouco todas as actuacións que vamos a disfrutar nese día. Por a miña parte nada máis, como sempre o apoio do Concello en actividades culturales e lúdicas que se realizan na nosa vila, darlle a palabra a Juan Ruibal para que vos explique, vos pormenorice un pouquiño que vai a ser un ano máis o Festival de Lume da Lareira. Hola, bos días. Hola, Juan, bos días. Vou pasar a desglosar un pouco o que é o festival este ano. Antes de nada, teño que decirlo porque así os sentimos desde a asociación. Eu non son solo organizando isto, somos un montón de xente e así o sentimos, e dentro desa xente tamén está o Departamento de Cultura do Concello, que con todas as adversidades que se foron xuntando por os motivos que ti ben comentaches de renovación das obras do teatro principal, quero resaltar e reseñar moito que en ningún momento nos puxo o Concello ningunha traba á hora de facer o festival, todo ao contrario, nos brindou a posibilidade de seguirlo facendo, porque isto é un festival bastante complicado de facer e de organizar, e cando che din hai que cambiar o día e surgen ideas, o pabellón, o Palacio de Congresos foi unha das opcións e foi a que finalmente se adoptou. Foi por parte do Concello e por parte da mesma Fundación de Exposicións, nos brindaron, sin ningún pero, quero deixalo claro, sin ningún pero, nos brindaron e nos están brindando todo o que nos fai falta e nos faga falta para celebrar este eu creo, magnífico festival, e este ano dedicado un pouco máis que nunca ao mundo do acordeón. Dito isto, decirvos que se vai a celebrar no pabellón número 3 da Fundación de Exposicións e Pazo de Congresos da Estrada, o que é conocida Feira do Mueble. Será o 15 de novembro ás 7 da tarde, como sempre ás 6 abriremos taquilla, ás 6:30 abriremos para patio de butacas, a entrada costa 5 euros como sempre. Presenta Julio González, para que non sepa quen é, o mismo presentador do ano pasado. As entradas van a estar á venta, como sempre, no Departamento de Cultura daqui do Concello, no Café Alameda e no Mesón a Vila. Este ano, como ben resaltaba Juan, vamos a ter un pouquiño máis de capacidade, tan demandada todos os anos, un pouco máis de capacidade. En principio vamos a poñer 100 entradas máis. Non sabemos como andará a cousa, pero sabemos seguro que 100 máis deberían nos coller ali. Entón, vai haber, entre outras cousas, 50 entradas reservadas para ese día, para a xente que non poida collelas no outro lado, pero solo 50 entradas se van a agardar
para vender na porta. O resto, vai haber 100 entradas aquí no Concello, 100 entradas na Vila e 100 entradas no Alameda, a partir do día de hoxe. A partir deste momento, que salgamos da roda de prensa, pois estarán xa á venta nos 3 puntos. Os grupos que van a estar este ano, bueno, o coñecidísimo e veciño a Requinta da Laxeira, que son de Vedra, de Sarandón, que son un grupo espectacular facendo festa. Airiños de Gonzar do Pino, que son xa é o segundo ano que repite, son uns alumnos meus de O Pino, dai do lado de Santiago. Xirandola da Bandeira, que é un grupo de música e baile tradicional, para min, non porque toco con eles, pero é porque é a realidade do melloriño que hai, senón o mellor que hai a ese nivel, e dese tipo de música tradicional. Virá Alfonso da Vila, acordeonista de Vigo, xa estuvo no teatro tocando e algún conocerá porque é invidente, e Alfonso é unha maravilla como toca. Estará José Manuel Gañete de Berres, o organizador tamén do que é o festival ou festa do Areal, do San Xoán do Areal. Este ano tamén nos vai acompañar. Este ano pasaremos as fronteras, vamos a facernos internacionales, e van a estar un dúo de acordeonistas que se chaman Os Felipes, que son de Portugal. Un deles é de Lisboa e outro de Valença. É un dúo de unha forma diferente de tocar, é a concertina, xa non é un acordeón como coñecemos aquí, é concertina, e son concertistas de concertina, e son do melloriño de Portugal, do melloriño. Virán as maianas, que son cantareiras, tamén espectaculares. Agora, pois, supoño que todas non virán porque unha acaba de dar a luz, entonces aumentou a familia e terán que cuidar o pequeno, non? O pequena neste caso. Gonzalo Valcárcel e Juan Ruibal, xa casi tradicionales no festival, que cos seus relatos e contos do libro de Don Manuel García Barros, Contiños da Terra. E despois pecharemos o festival Lume na Lareira, como sempre, con algo de sorpresa. Este ano, pois, vai haber unha sorpresa. Vou vos contar algo da sorpresa, pero non todo. A sorpresa é que eu compuxen unha peza o ano pasado, con 3 amigos máis, e este ano vamos a estrenar a peza esa no festival. Non vos vou a desvelar quen son os amigos, pero sí que van a estar tocando con Lume na Lareira tamén ese día para o peche do festival. É importantísimo as empresas colaboradoras, o mismo que o Concello, que eso, xa vos dixen que a colaboración é espectacular ano tras ano, e este ano máis. E as empresas colaboradoras son Construcción Servide de Berres, Pastelería, Cafetería Mimela de aquí da Estrada, Moto Rei Vilariño de Berres, Industrias José Ruibal de Berres, Café Alameda Mesón a Vila da Estrada, Radio Estrada, como sempre con entrevistas, facendo un pouco de publicidade, e o Fran, que está aí a tope con nós. Concello da Estrada, como xa ben dixen, Representación Ruibal, a Casa do Queixo de Sobrado, que é a que ano tras ano nos está donando os queixos para que todos os grupos leven un queixiño para casa para degustar e que vexan como son os queixos de denominación de orixen Arzúa Ulloa. E Artesanía Ferradáns de Berres, que é a que fai os platos onde vai o queixo situado, e tamén é de Berres. Pouco máis me queda que decir, invitar a todo o mundo a que veña. Unha pincelada, vamos a regalar 5 entradas este ano outra vez en Radio Estrada, pero con un hándicap de que teñen que ser retiradas en taquilla media hora antes do festival, o sea, hasta as 6:30 poderán retiralas, despois xa non haberá entradas, porque sempre damos as entradas e non veñen por elas, veñen 2, ao mellor regalas 5 ou 10 e veñen por 2 ou 3 e o resto non, e a xente que se queda fora. Entón, pois, vamos a facer así. Ás 6:30, as entradas que se regalen en Radio Estrada terán que ser retiradas en taquilla. Se non se retiran ás 6:30, pasarán a ser vendidas.